Obrigada, en primeiro lugar, ás xentís palabras da compañeira profesora da Universidade da Coruña, amiga tamén, Olivia Rodríguez, e agradecida a presenza dos académicos que nos acompañan e de todas e todos vostedes. Naturalmente tamén con un saúdo moi agarimoso pola miña parte ás compañeiras e compañeiros da Universidade da Coruña e tamén da Universidade Sénior, que hoxe se encontran entre os asistentes. E tamén é para min moi grato partillar mesa con Pepe Cáccamo, con Xosé María Álvarez Cáccamo, que sabe ben que herda o cariño e a admiración que eu tiven de certo polo seu pai, por Xosé María Álvarez Blázquez, e moito en concreto ademais aquí na cidade da Coruña. Pois ben, xa sen máis dilación, recordo o título desta comunicación, o ensaio de Luisa Villalta de como o discurso teórico acode en auxilio do vivido. Comezarei, se mo permiten, polo final, pola conclusión. Luisa Villalta é artífice fundamental do ensaio contemporáneo galego. Tan é así que, se non fose autora dunha rica e densa obra poética, dramática e narrativa, o seu nome ergueríase en por sí pola súa dedicación ao pensamento e análise da práctica artística. Trataremos de iluminar o mellor posible este aserto. Compre lembrar, en primeiro lugar, que a nosa escritora afíliase a unha tradición espléndida dos nosos clásicos. Dunha banda, por ser continuadora da primeira ensaísta da literatura galega, Rosalía de Castro, que nos prólogos das súas obras maiores, Cantares gallegos e Follas novas, inaugura con eles un xénero, o ensaio, dotando aqueles dun discurso e dun argumentario que van moito para alén dos paratextos protocolares. Doutra banda, Luisa Villalta tamén segue o ronsel de grandes da nosa literatura, ou da nosa cultura en xeral, cando non pon límites á súa creatividade do ponto de vista xenérico ou editorial. Pertence, pois, a unha diacronía onde brillan nomes como o da escritora fundacional mencionada, Castelao, Otero Pedraio, Cabanillas ou Eduardo Blanco Amor. En segundo lugar, este seu discurso teórico ou reflexivo vai moito máis aló dunha autopoética ao uso, isto é, dunha autolexitimación. Penetra en ámbitos estéticos relacionados coa literatura e non elude formar criterio en cuestións conexas como a autoría feminina ou a xinocrítica. En terceiro lugar, chama a atención a extrema coherencia entre discurso e praxe, atinente este último termo non só á súa produción literaria, senón á súa actitude cívica e ao seu compromiso como galega no tempo en que viveu. Todos estes atributos habémolos verificar non só en libros independentes, senón en artigos e paratextos acompañantes da súa obra poética. Hai, pois, unha congruencia perfeita na viaxe biográfico-bibliográfica. A pasaxe do eu ao nós estará pontuada pola evolución dunha obra que é tanto autodescoberta como revelación do país e do mundo. Esta viaxe ou este itinerario conta, no meu ver, con varios fitos principais. Primeiro, o poemario Ruído, publicado en 1995, mesmamente no ecuador da súa obra literaria total e da súa vida adulta, marca, ao meu xuízo, a clave de arco da súa produción. Como en anteriores entregas, a escritora vese impelida a adiantar no prólogo contido e o enigma do corpus poético a que precede. Inclúo aquí unha citación que xa a magnífica intervención de Antonte de Paulino Pereiro utilizou. A distinción entre o ruído e o son ou o sonido, e, en fin, aforro xa a súa leitura porque foi, penso que o público asistente que a pode lembrar ben. As tres seccións deste libro, de Ruído, Roturas,
Ritos de resistencia e o terceiro sonido dan fe con efeito deste xogo de contrarios. A maior abondamento así enuncia a súa intención a autora nunha carta persoal dirixida a quen fala do mesmo ano 1995. Este meu ruído parte dunha determinada captación do mundo e da historia íntima do ser humano, dolorida e vacía, e tende cara á comprensión e á comunicación, que son, en definitiva, as vías que deberían permeter a fe na armonía e no intercambio, algo ao que se lle soe chamar paz ou xustiza, pero que non é máis que dignidade, respeto, diálogo e acción, por suposto, conforme a este equilibrio. Ben, hai varios mots-clés, varias palabras-chave nesta declaración. O individuo non é disociável da súa contorna. A letra escrita é comunicación e persegue a comprensión do mundo. A dialéctica do viver humano reclama igualdade e combate por ela. Velaí as credenciais dunha poeta de 38 anos, aquela altura, que emprende a fouta un novo camiño de autocoñecemento e de interrogación sobre sí e sobre o que a rodea. Segundo, non por casualidade, esta proclama en tempo finisicular vai alumar xa no inicio do XXI dous novos poemarios de extraordinario relevo. En concreto, ao que se referiu amplamente Xosé María Álvarez Cáccamo, e Papagaio, este en coautoría e diálogo coas maxistrais fotografías de Maribel Longueira. Tamén non por acaso xorde neste tempo a análise comprensiva e definitoria. No artigo sobre un certo estado de conciencia do ano 2000, a autora afirma: comprender é un estado de conciencia orixinado por un desarranxo na concepción previa do mundo e, como consecuencia, a irrupción dunha expresión. O estado de conciencia a que me refiro parte en min da interpretación musical. Non abonda con ler unha partitura como non abonda desenvolver as pautas elementais para viver. A melodía que soa no violino xorde dun acto continuo de vontade, elexer uns movementos, depurar a intención e os seus resultados, exercicio da vontade que se obedece a si mesma para producir unha forma coherente e significativa. Desta mesma vontade nace a palabra. Como van nacendo estas mesmas palabras, agora que ben sei, nunca abondarán como explicación daquilo, facer poesía, que non se vai deixar explicar. Por suposto, nalgures permanecen os temas, pero os temas son o máis impersoal do traballo poético. Os temas son moi poucos. A vida e a morte, tal vez só a vida ou só a morte. Sexan os que foren, nas súas infinitas variacións, poden encontrarse nas enciclopedias, nos libros de historia ou, non é raro, de teoría matemática, na información diaria que nos vai deglutir a realidade, en cada ocasión en que se ten a certeza de estar vivendo. Os temas non son meus, son o mundo mesmo, e á vez o mundo mesmo son eu. O tema é o que me fai a min comunidade, unha preocupación polo devir da humanidade, unha maneira galega de ser humana, unha preocupación polo devir de ser galega. Sorprende e admira a clarividencia con que a escritora aplica a tríade dialéctica de Hegel ou de Marx ao seu propio autoexame e a súa propia autodefinición. A tese, contradita pola antítese, só vai cobrar sentido se crea unha nova tese, a través da síntese. E esta síntese, nela, en Luisa Villalta, exprésase, como acabamos de ver, contravindo toda tentación de palabreado ou de retórica evasionista, exprésase, digo, con total clareza, case que parece a manda dun testamento. Por iso, na Poética da Concreción, publicada en 2003, a escritora acrecenta: a poesía é unha patria extraña que me exila e me retén a un tempo. A patria, un proxecto sinfónico que se empeña na disonancia sen buscala. A narrativa da vida móstrase intransixente coa hora lírico
líquida que me dilata na luz. Pero eu fico a xanela estivando os sonidos do meu respirar, para que o capítulo seguinte co seu prego de cargas se entreteña contando absurdamente as sílabas dun verso e ao excuso me deixe esperar por min aínda o meu regreso e repetido regreso coa botella enchida de mundo. Confío na intelixencia porque asigna función a cada elemento da imaxe. Só me encho de imaxes nacidas para comprender, intelimaxes. Mensaxe rotunda, como se ve, contra o irracionalismo, o torremarfinismo, o hermetismo ou o nihilismo. Confianza na capacidade humana intelectual de comprensión do eu e do mundo, do eu e do mundo en fusión inevitável. Grandeza e servidume do porto refuxio da poesía. Creación, en fin, dun espléndido neoloxismo, intelimaxes, coa conclusión final a xeito de manifesto. Quero, transcrever o que vibra en min, o que escoito, o que é. A subxetividade incomprensível sen o exterior obxectivo. E velaí como, nun dos seus últimos artigos no semanario A Nosa Terra, decembro de 2003, vese impelida a denunciar a exigua ou nula presenza da poesía e da literatura en xeral nos planos de estudo e por aquí o escaso nivel de vendas que posúe. Paradoxalmente, anota, cando todo falla, o que máis e mellor resiste é a poesía. Entón as olladas, os ouvidos e até os petos dos vós, e sobre todo xenerosos, converxen novamente, como en tempos bárdicos e heroicos, nese extraño modo de expresión que nunca se entende de todo, mas que precisamente por iso dá cabida non só ao que din en por si as palabras, senón á circunstancia e ao que quen as di e quen as escoita queren e precisan comprender. En tal emerxencia debemos andar, pois que aí vai indo un ano de nunca máises, non as guerras e bóvedas de memoria, en recitais e libros colectivos, cos que a poesía certamente pouco pode resolver, pero si transformar a circunstancia en un monumento intemporal. A impotencia no poder da palabra creativa. Poesía, por tanto, engadimos nós como refuxio, tamén como bálsamo ou como talismán de sobrevivencia na catástrofe, sexa do Prestige, a guerra imperial dos USA e dos seus aliados contra o Iraque, ou a necesidade de construirmos e lembrarmos a nosa historia a través de personalidades nacionais como a de Alexandre Bóveda, de quen rememoráramos naquel 2003 o centenario do seu nacemento. Terceiro, o libro O outro lado da música, poesía, publicado originalmente pola editora A Nosa Terra en 1999, e permítanme aquí unha bifurcación, como diría Manuel María e revive Pepe, para discrepar cordialmente do meu amigo e compañeiro de tantos anos, Pepe Cácamo, a respeito da centralidade ou da situación na periferia do sistema de Luisa Villalta, etc. Non, Luisa Villalta ocupa o centro da heterodoxia. Se é que temos que aturar ou que nos temos que resignar, e se hai coloquio, logo isto podémoslo desenvolver máis, a unha ortodoxia que simplesmente ben definida por ter o mando en praza. Pero claro, vou aclarar, a la española, non a galega, a la española, entre aspas. Cousa que en min, naturalmente, está posuída de toda a ironía do mundo, non preciso aclararlo. Pero vou aclarar as cousas. Observen as editoras en que Luisa Villalta editou en vida. En vida. Pois son Edicións do Castro, La Llovento, A Nosa Terra, Sotelo Blanco, Bahía, Asociación de Escritores en Lingua Galega. Espiral Maior. Sí, señor, Espiral Maior. Todas elas. Pero Espiral Maior xa foi póstuma. Porque foi en concreto o libro premiado. Non, foi anterior, foi anterior. Ninguén podía prever que iba a ser póstumo. Ben. Ao que vou é a que en todas elas brilla e puido Luisa Villalta editar
e outras moitas, entre quen me inclúo, porque permitían a liberdade de expresión e a liberdade de lingua. Bueno, entón isto que fique meridianamente claro. Como tamén debe ficar meridianamente claro que a actitude cívica ou cívico-patriótica ou a propia militancia de Luisa Villalta coincide exactamente con varias legislaturas de don Manuel Fraga Iribarne como presidente da Xunta de Galiza e con varios mandatos consecutivos tamén de don Francisco Vázquez como alcalde da Coruña e de toda a loita que tivemos nesta cidade para algo tan descomunal e tan fora de cacho como conseguirmos que a Coruña se denominase oficialmente a Coruña. Así de tautolóxico. Entón, a respeito do primeiro, pois non, quero dizer, afirmo con, e podemos logo no coloquio, con toda outra cousa é que estábamos moi presos do localismo, que algúns e algunhas quixemos combater sempre. Entón, Xosé María Álvarez Cácamo é escritor galego, non é de Vigo. É de Vigo, sí, moi ben, pero vamos, é galego. Luisa Villalta é galega, non é da Coruña. Pilar Pallarés non é de Culleredo. É escritora galega e un longo etcétera, pero claro, pois padecemos no seu momento e padecemos aínda hoxe as consecuencias desta hiperlocalización por falta de unha institucionalidade necesaria, en fin, e demais cousas. Ben, desculpen este excurso. O outro lado da música poesía, publicado originalmente pola editora A Nosa Terra en 1999. Decía que como ensaio mayúsculo merece unha parada e fonda particular. O tempo só nos autorizará a reflectir, tentar reflectir algúns dos seus flashes máis rechamantes. Digamos de entrada que este magnífico texto da súa autoría sería, en termos académicos, unha auténtica tese de doutoramento, dotada de todos os requisitos íncitos a este nivel de investigación. Digamos tamén que se a nosa cultura fose unha cultura normal institucionalmente e se apontase ao respeito e a información de si mesma e a necesaria dinámica de avanzo do coñecemento, este libro Luisa Villalta obrigaría, de certo, a unha significativa mudanza epistemolóxica e metodolóxica nos nosos estudos literarios. Isto é así porque, para alén da obviedade, tantas veces repetida, da relación umbilical entre as dúas artes, música e poesía, a escritora, en pleno uso do rigor científico, esmérase por redefinir e resituar fitos maiores da nosa literatura á luz da recuperación dunha unidade ou simbiose perdida. Apontarei aquí, por certo, entre paréntesis, que Luisa Villalta nunca abandonou a música. Incorpora a toda a produción posterior ao seu desempeño como violinista profesional. Con que atributos ou con que instrumental? A matemática, a disciplina, a seriedade do traballo emprendido, a unión de beleza e técnica cabalmente coñecidas e traballadas. Pois ben, eis as teses principais do libro mencionado. O ruído que existe, mas non se ve, que se sente ou que se teme, opera sempre como unha presenza. A distintividade humana pasa pola potencialidade de o producir, manipular, imitar, provocar e reflectir mediante a voz e os instrumentos correspondentes. Até hai só 500 anos, sostén Luisa Villalta, a poesía constituía un único fenómeno onde a palabra e a música formaban as dúas caras da mesma moeda. O ritmo, ligado ás nocións de tempo, de repetición e de variación, de sucesión e acompasamento, constitúe o centro dun compendio expresivo formado pola danza, a música e a poesía, actividades que se desenvolveron independentemente na posterior evolución cultural. Este tripartito escindiuse e reencontrouse, reconciliouse ciclicamente ou periódicamente. Exemplo preclaro daquela unión íntima son, no caso galego, as cantigas todas do tesouro medieval, onde a música brilla no propio nome. Por iso subtitula o capítulo elas dedicado cando as cantigas nos din como cantan. O paseo entre aspas, por trovadores e xograres do noso pasado é realmente maxistral. O renacemento da nosa literatura contemporánea está estreitamente vinculado á música xenuína, nacional, representada pola gaita como símbolo máximo. Xoán Manuel Pintos, Murguía, Francisco María de la Iglesia e, naturalmente, Rosalía de Castro,
certifican aquel retorno á primitiva unidade, para alén de poñeren ao servizo do seu afán patriótico, e no caso de Rosalía, feminista, ao asumir a meniña gaiteira a voz de toda a Galiza. O enaltecemento do gaiteiro por parte de Curros e o canto do bardo coa arpa como correlato da lira de Tirteo de Pondal completan este repaso á literatura renacentista. F. En liña co nacionalismo musical europeo do século XIX e comezo do XX, a escritora salienta a importancia do galego como fenómeno do nacionalismo musical galego como fenómeno orixinal e nacional non subsidiario do espírito do 98ismo. Marcial de Ladalid, Pascual Veiga, Xoán Montes, José Valdomir son enteiramente simétricos do espírito das Irmandades da Fala e da primeira Asamblea Nacionalista Galega celebrada en Lugo en 1918, en cuxo manifesto, non por casualidade, se concede atención explícita e singular á arte musical, após proclamar a soberanía estética da nazón galega. A primeira ópera galega que asinan Cabanillas e Antón Vilar Ponte, 1929, o Mariscal, ou os traballos no seo do Seminario de Estudos Galegos e na revista Nós, Baligay, por exemplo, como grande músico e musicólogo, acreditan a importancia concedida á creación dunha escola musical galega, como solicitaba o manifesto citado. G. Xa en pleno século XX, o estudo de Luisa Villalta conclúe con señas monografías realmente deliciosas e para alén disto, profundas, dedicadas a 4 astros do firmamento literario: Manuel Antonio, Eduardo Blanco Amor, Álvaro Cunqueiro e Federico García Lorca. Federico García Lorca no que se refere, claro está, aos seus poemas galegos. Ben, aquí vai estudar coido que, por citar unha, por privilexiar unha entre calquera delas, a análise do poema en 4 tempos Blanco Amor é, no meu xuízo, absolutamente definitivo. Con referencia mesmo, claro, a ópera coñecida, a toda a produción operística de Wagner. Ben, imos enfilando xa ao final. Cuarto lugar, tamén merece especial atención a análise que Luisa Villalta dedica ao binomio escrita-mulleres. En 2003, Belén Fortes, na altura directora editorial de Sotelo Blanco, convocou 12 escritoras e ou profesoras arredor mesmamente do dúo mencionado e aproveitando como motivo inicial a figura de Virginia Woolf e a súa escrita sobre o tema. O ensaio da nosa escritora é crucial porque visionariamente adianta temas e subtemas da máis estrita actualidade. Titúlase Por que os homes non nos len? A difícil homologación da literatura escrita por mulleres. Se me permiten a brincadeira, aínda podería, a teor do seu contido, incrementar o título con E os homes si len, é dicir, por que os homes non nos len, e os homes si len os seus conxéneres como escritores. O tema non era novo para ela, pois xa en 1994 publicara no número 10 da revista Festa da Palabra Silenciada o artigo Mulleres sí, pero. Neste artigo con fino escalpelo analítico, após establecer o principio da racional aspiración á igualdade efectiva entre os humanos, dentro da cal, é obvio, está a do home e a muller, defronta en primeira persoa a cuestión chave. Faga o que faga, algo me lembra sempre que son unha muller. Por desgracia e por fortuna, inseparablemente e nunca neutralmente. A partir de aí, dúas formas de actuar se presentan á eleición: ignorar o problema, negar que exista, ou por contra afirmalo e desvendar as súas causas. Acelerar a carreira de competición verbo da produción masculina non o conceptúa como saída. Concentrar a literatura de autoría feminina nunha sección ou colección exclusiva tamén non. Ten que haber, proclama, outra maneira, que ben pode vir, afirma, da superación de un complexo a través dun mito, non o de Edipo ou o de Electra, senón o que denomina o complexo do parrulo feo, que acaba no mito coñecido convertido en formoso cisne. Entón, é a
a metáfora que ela vai e a nova historia que ela vai compoñer. Porque di que o que está pendente sempre por parte da escrita tamén feminina é ollar ao ceo e ver nela a inmensidade do espazo que temos para voar. E conclúe, se isto é ao que chaman posfeminismo, esperemos que nos chegue canto antes. Pois ben, estes presupostos de radical novidade van a cadar pleno desenvolvemento no ensaio citado ao principio, que con toda probabilidade foi o derradeiro que puido escrever Luisa Villalta, e desde logo o último publicado en vida. Admira a súa releitura por varias razóns. Alegrámonos moito na Universidade da Coruña, claro, de podelo reeditar este mesmo ano. En primeiro lugar, pola perfeita orde discursivo, argumental, fora de todo esquematismo e de toda banalidade, venalidade. En segundo lugar, pola chega dun pensamento realmente original, sempre razoado, nunca sometido a modas ou concesións, a denominada tempo despois corrección política. En terceiro lugar, por ousar ofrecer unha interpretación e unha alternativa feminista en clave holística, atinente á humanidade, feminina e masculina, na súa totalidade. Un outro mérito pasa por vincular, fora de todo o divismo, de toda a tentación pedestálica da escritora, do escritor, vincular o oficio literario ao resto da produción laboral, a división sexual do traballo, as circunstancias e o contexto particular en que as mulleres realizan ou deixan de facer o seu traballo intelectual. Feminidade e feminismo entran en contradición dialéctica, asemade alerta dun novo recinto da feminidade admitida e promovida no capitalismo global. 5. E final. Aínda que sexa fume de carozo, sería imperdoável non citarmos a calidade da escritora como crítica literaria. Para alén de pezas menores, en tamaño que non en bondade analítica, salienta na súa produción o libro O Don Hamlet de Cunqueiro, unha ecuación teatral. Libro que por súa volta está composto conforme unha perfeita arquitectura escenográfica. Beneficia a crítica anterior. Desvenda o carácter xogoral e metaliterario do autor, por el mesmo recoñecido, do autor de Cunqueiro, claro. Proclama a importancia da nacionalización de grandes mitos clásicos. Repara, en fin, na humanización de personaxes cunqueirianos, nomeadamente os femininos como Gerda e Ofelia, levados ao limite desa transferencia múltipla que executa o mindonense. Luisa Villalta deixa ao descoberto o vello pacto patriarcal, que tamén inclúe o mantemento da lei prepatriarcal, incesto, en virtude da cal a nai quer reclamar a propiedade do fillo. Análise crítica, por tanto, non só das raíces dun mito universal, senón do ponto de partida do refactor galego do mesmo, tal e como ela di, saír de Shakespeare e ir ao encontro de Cunqueiro e a súa maravillosa solución. De certo, engadimos nós, que o enigma Hamlet fica iluminado poderosamente grazas á intervención da escritora. Así é como, palabras dela, unha personaxe que encarna unha acción coñecida polo espectador toma conciencia da súa propia teatralidade, desenvolve os elementos máis tradicionais desa linguaxe e, sen saír dela, desemboca nunha obra enteiramente nova, que ten a virtude, tal e como dixera Valle Inclán, de acertar nun ponto de eternidade. Pois ben, comezamos pola conclusión e finalizamos polo principio, isto é, polo título desta intervención. Enfatizamos con el a soldadura de dúas viaxes apaixonantes, a biográfica da música, da escritora, da profesora, música e musicóloga, claro, da escritora, da profesora, da galega, profundamente atenta á realidade do seu país e da dolorida humanidade, e, en paralelo, a construción dun edificio literario de sólidas estancias en que conviven en perfeita e coherente armonía a literatura convencionalmente chamada de creación, poesía, teatro, narrativa, coa análise teórica sobre a mesma, que para nós posúe exactamente o mesmo estatuto creativo que aquela. Luisa Villalta foi mestra en ambas e así compre recoñecelo e difundilo. E do ponto de vista, se me permiten, máis persoal, indicarei que a voto 20 anos despois
que a boto de menos como escritora e aínda máis como amiga. E obrigada a todos, a todas e todos vostedes pola atención prestada.